Pasamos a Pablo García Martínez, que nos va a hablar de un legado desde la dislocación o laboratorio de formas de Galicia. Y también tiene un PowerPoint. Y también Pablo tiene 45 minutos y no más. Muy interesante, tengo muchísima pregunta. Bueno, pois moitas grazas, Giulio, por moderar a mesa. Agradezo yo o consello que despois verán o apoio para facer estas xornadas. E moitas grazas, Maripaz, por compartir este work in progress tan interesante, tan apasionante. E despois sabemos ter tempo para falar. Aquí quero decir, eu vou ler que é unha maneira, eu creo que moi ben dado moito pola educación, no meu caso, nun mundo anglo onde se primaba moitas veces a precisión na comunicación de ideas, ese cadra faz un pouco máis denso, pero espero a ver se son capaz de ler de maneira amena e despois podemos discutir. Vamos alá, entón. Hoxe centrarei a miña intervención no proxecto que levou por nome Laboratorio de Formas de Galicia e que foi fundado en 1970 por Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo, despois de máis dunha década de colaboración. Centrareime en dúas das empresas que formaron parte deste conglomerado, o Museo de Arte Carlos Maside e a Cerámica de Sargadelos, inauguradas ambas no mesmo 1970. E o que farei será vencellar as reflexións sobre cuestións arte e industria que estaban no inicio do laboratorio, coa maneira en que chegaron ata o día de hoxe as institucións senlleiras deste laboratorio, como son o museo e a fábrica, aos que veño de referirme. Artellarei esta conexión entre pasado, presente e futuro da cultura galega a través do diálogo cos marcos que suxerín para a presentación destas xornadas e que trouxen tamén o título da palestra. Eu pensaba que iba a haber, efectivamente, eu creo que vai ser así, é unha mágoa que non este Manuel Artime, porque eu pensaba que iba a haber como unhas enfoques ben diferentes de pensamento sobre cultura, imaginación da comunidade e tal, entón creo que vai haber así como pois temas, temáticas, materiais que se contrapoñen e que dan pombo diálogo, espero. Ben, entón, para o fío do que quero tirar no día de hoxe son de interese as palabras de Stuart Hall na resposta que ofrece a un congreso celebrado na súa Xamaica natal no ano 2004 adicado ao estudo da súa obra. Eu vou ler en traducción, pero todas as pasaxes están tiradas daqui. Entonces, ali Hall conceptualiza o seu vencello co Caribe como unha relación de, cito, dislocación, de desplazamento, nun senso literal e figurado, onde a primeira dimensión deste vencello ven dado pola súa partida do país caribeño, xa rematou a cita, perdón, a idade de 18 anos, con dirección a que era, ainda daquela, a metrópole, Inglaterra. Comezaba así unha relación de dislocación e desplazamento, na que él mesmo afirmaba, volvo citar, que nunca viví en períodos longos no Caribe dende aquela, e, no entanto, nunca deixei de pensarme como de algún xeito xamaicano. Fin da cita. Comezo a chegar a este debate usando como marco unha das palabras que propuxen chantar no letreiro que presenta esta xuntanza, a de dislocación, verdad? Entón, con esta escolla, oriento a atención cara á especificidade histórica da que xorde o Laboratorio de Formas e que ten que ver coa traxectoria de dous intelectuais xunguidos pola experiencia do que Hall chamou a dislocación nun senso profundo, non? Dislocation in a deeper sense, e que explicou como experiencia do presente a través da percepción de estar a vivir, cito, fundamentalmente desplazado do centro do mundo, que me foi representado como situado noutro lugar e ao mesmo tempo dislocado da xente e das condicións ao meu redor, non?
Por ir aterrando estas reflexións na especificidade histórica a que fago referencia, propoño pensar a través desa dislocación da xente das condicións ao meu redor ao mozo Isaac Díaz Pardo, a quen lle fusilan o pai, o tamén artista Camilo Díaz Baliño, no verán do 36. E pouco despois, no 38, morre a súa nai. Daquela, Isaac vese forzado a buscar acubillo na casa de familiares coruñeses antes de desplazarse a Madrid a comezos dos 40 para afondar na súa formación na Escuela de Bellas Artes de San Fernando. E esta, unha partida que suxiro cavilar, tirando novamente do entrecruzamento entre memoria e teoría cultural formulada por Hall na intervención que veño citando, como a viaxe ao, cito, mesmo corazón da dislocación, en tanto viaxe ao centro de poder, non está aquí esa cita, ben. En tanto viaxe ao centro de poder que te desprazou e te desfogou, desogou, non hai unha traducción moi boa, porque unplace you e unhome you, como desfogou, deixou desenfogar ese lugar. Para Díaz Pardo, os anos 40 son un tempo de recoñecemento das prometedoras condicións da súa obra, con exposicións no Casino de Vigo, na Sala Gaspar de Barcelona ou no madrileño Círculo de Bellas Artes, que acolle unha mostra individual del en decembro do 48. Un ano antes, levara os seus lenzos á londinense Da Vinci Gallery, onde a obra recibiría unha acollida favorable e onde, coa maior liberdade de quen mira dende fora do universo dos posibles no que nacen as formas de cultura, varias das críticas da mostra coinciden en ver a obra de Díaz Pardo como feita dende fora do presente no que están fixados os cadros. Eu vou ler traducións de novo destas pasaxes. Así pode inferirse na crítica asinada coas iniciais CGEB para a revista Art and Design, onde se define a Díaz Pardo como, cito, un home aínda novo, aínda que nas formas é estranamente maduro e sorprendentemente evocativo do pasado. Fin da cita. Pola súa parte, no texto que escribe para a revista The Studio, a tamén pintora Cora Gordon define a Díaz Pardo como, cito, un prodixio asombroso que, male a súa mocidade, ten a habilidade para o debuxo e a forza no deseño dun mestre maduro. Remato aí a cita. Máis adiante, Gordon afirma que, cito, unha pode pensar que estivo prisioneiro durante os seus anos máis impresionables no Museo del Prado, en Madrid. Fin da cita. Aínda que as referencias á relación coa historia están formuladas pensando nun vencello coa historia das formas, e particularmente neste caso coa que interpretaban como a historia da arte española, arriscareime a desencaixalas do seu aparato orixinal para usalas de ponte cara a reflexión sobre os anos 40 como un período no que Díaz Pardo vive desprazado da historia a que se pensa orgánico. Un ciclo que remata en 1949, cando volve a Galicia para fundar coa súa compañeira, tamén ceramista Carme Arias, a fábrica Cerámicas do Castro. E en 1955, a primeira mostra individual de Díaz Pardo no Centro Gallego de Buenos Aires, donde xa participara nunha colectiva no 51, supón unha cristalización da mudanza que foran experimentando os seus apetitos artísticos. A exposición estará composta dun conxunto de 14 pezas de cerámica e só 3 óleos. Para daquela, o núcleo de emigrantes e exiliados porteños cos que Díaz Pardo interactuaba trataban de convencelo para que se puxese á fronte dunha nova fábrica de cerámica na ribeira occidental do Atlántico. Animábano a ampliar ali as aprendizaxes do curto período de vida das Cerámicas do Castro. Díaz Pardo rematarei aceptando a oferta e, dende finais do 57, poríase á fronte das porcelanas de Magdalena, unha pequena fábrica no concello do mesmo nome, 100 km ao sur da cidade de Buenos Aires. Mediada a súa cuarta década de vida, atopou na distancia xeográfica fronte a Galicia, pero tamén fronte ao centro mesmo da dislocación que foran nos anos 40 os círculos da arte oficial, conversas nesa distancia, conversas dende as que imaxinou un proxecto co que engancharse á historia que fuxía as carreiras diante del. Alí, en Madalena, bosquexaría a recuperación da fábrica de cerámica Sargadelos, que é este proxecto que eu penso que lle ofrece a Díaz Pardo a ilusión de estar a engancharse a un presente co expulsa, non? Esa idea
comparte con certas formulacións de como Seoane pensa o seu legado nun momento de crise, e ese vai ser un pouco o fío condutor da súa converxencia, tal e como eu a vexo ao laboratorio. Nos anos da Arxentina, Díaz Pardo entra en contacto, entre outros, co seu futuro compañeiro de andaina, Seoane. A traxectoria deste polifacético intelectual exiliado ao seu país de nacemento posibilítame un novo ensaio da apropiación que veño facendo da dislocación como marco analítico. Luís Seoane López nacera no inverno porteño de 1910, nunha cidade de Buenos Aires a que emigraran os seus pais seguindo as promesas de progreso económico que a emigración tivo e segue a ter en Galiza. Os recordos da súa infancia ten o propio Seoane amosa un neno que, na formación das disposicións a través das que había de imaginar o mundo social, seguramente interiorizaría antes a percepción do desarraigamento que a ilusión da pertenza. A este respecto, é ilustrador o seguinte pasaxe da entrevista a un Seoane maduro que recorda é unha pasaxe de Unha dúcia de galegos, o libro de Freixanes do 76, a primeira edición, que deben dir non sei cantas, que recorda Seoane como, cito, eu nacín en Bos Aires, din aquí, pero o meu pai axiña me mandou a estudiar á Coruña. Este era o anceio de todos os emigrantes, que os seus fillos foran educados na terra, que para iso eles estaban a traballar fora. Tamén foi este o desexo do meu pai. Fin da cita. Este retrato da súa relación co contexto no que pasa os seus primeiros anos de vida ben podería pensarse a través doutra das formulacións que Hall realiza da dislocación, en tanto proceso, aquí vou a facer unha paráfrase, de non ser capaz de atoparse como na casa dentro do contexto no que se naceu e no que se foi criado e se viveu. Así é previsible que a familia Seoane López pensara como un regreso o que en realidade era unha primeira ida para o neno Luís. Unha primeira ida, cando veñen a Galiza, tendo el 6 anos, na que, de seguro, había de bater cunha das fronteiras que dificultan a entrada a novas sociabilidades faladas con diferentes música. Refírome á lingua ou, neste caso, ao acento, tema presente nun conto que escribe anos despois sobre a difícil integración no rural galego dun mozo fillo de emigrantes procedentes de América. O conto está no segundo número de Galicia Emigrante, chamase Un Cristo na Montaña. Eu creo que é moi interesante que se presenta, además, cuns debuxos seus, como case todo o que foi a revista Galicia Emigrante. Mas tamén, no outro lado do océano, a mestizaxe que Seoane portaba na fala pasa malamente á fronteira do nós. Así, retrata o propio Seoane nunha carta de 1952, enviada ao matrimonio de coleccionistas Esther e Lipa Bird, que se atopaban de viaxe por Europa. E cito unha pasaxe da carta de Seoane a estes amigos seus que estaban nese momento en París, e dalles conta do estado de Buenos Aires. Buenos Aires es una ciudad de seres desarraigados y nosotros somos unos desterrados más que no podemos olvidar ni esconder nuestro destino. Lo recuerda nuestro acento, nuestras preocupaciones y los demás se encargan también, a veces por maldad, de recordárnoslo. Fin da cita. O posicionamento republicano galeguista de esquerdas defendido por Seoane durante a Segunda República obrigarao a exiliarse a comezos da Guerra Civil, chegando á cidade do seu nacemento xa a finais do 36 e incorporándose rapidamente á propaganda a favor da República, como amosan as súas crónicas no diario Crítica, que dirixía Natalio Botana, unha figura clave do apoio á República en Argentina, que levaban o título Crónica del Terror Fascista en Galicia. A idade de 26 anos, chegaba a Buenos Aires armado cunha cidadanía múltiple, sen a que non se pode entender o resto da súa vida. Dunha banda está a condición de exiliado republicano, da outra, o pasaporte arxentino ao que tiña dereito por ser nado nese país. Pero é unha cidadanía máis porosa ainda se unimos a súa interacción con referentes do exilio republicano como María Teresa León, Rafael Alberti, Joan Merli, o propio Ayala tamén podría, é un interlocutor habitual de Seoane. Se unimos a estes referentes do exilio republicano a rápida integración na colectividade galega, así como a conexión coas redes da cultura antifascista arxentina. Unhas conexións que incluían a intelectuais antifascistas locais como o crítico de arte Jorge Romero Brest ou o historiador José Luis Romero, ao carón de exiliades europeos como os artistes Atilio Rossi, Karl Meffert ou Grete Stern.
De fondo, sempre Galiza, novamente desexada, agora xa non imaginada, senón lembrada, e, acima de todo, reactivada constantemente a través dun proxecto artístico, realismo expresionista, dirá él, en 1951, no que as posibilidades de renovación técnica disponibles nunha capital artística como a trepidante Buenos Aires eran sometidas ao diálogo coas historias das formas galegas ás que él se pensaba orgánico. Ilustra ben esta dinámica a percepción que deseaban hai en Buenos Aires, donde, hai que decirlo, nos 50 pasa a ser un artista de referencia na arte moderna, moi consolidado no mercado de arte local, que era un mercado de arte activo. Entón, ilustra ben esta dinámica a percepción de Seoane a crítica Raquel Edelman coa súa análise da exposición individual que fai Seoane no 52 na prestixiosa Galería Biao. No medio dunha certa desilusión pola imposibilidade de incorporar o arxentino galego a Seoane ao proxecto da arte non figurativa que a revista Ver e Estimar levaba varios anos defendendo, Edelman afirma o seguinte, cito: "Habrá comprendido Seoane la importancia desta posibilidad que se le abre?" Das formas da linguaxe non figurativa, que Seoane sempre vai usar para a composición de fondos, pero sempre lle vai poñer diante figura. El ten unha idea de que o realismo é unha herdanza en parte de moitos antifascistas. Vencellados, falábamos outro, onte falaba Manolo dos congresos pola paz do 48, 49, que é esa reformulación do antifascismo de unha órbita filocomunista na que Seoane se move, non? Entón, pa el, realismo nunca desaparece, aínda que use as formulacións que lle permite a arte non figurativa, que estaba tendo moito peso na arte moderna argentina desde finais dos 40. Entón, di Edelman, habrá comprendido Seoane la importancia desta posibilidad que se le abre? Cabe la duda si se observa que junto a la nueva modalidad plástica perdura su anterior concepción. La figura sigue siendo Galicia, el pasado. Mediada a década de 1950, o período de maior actividade literaria de Seoane, a organización por parte do Centro Gallego de Buenos Aires dun congreso da emigración que conmemora o centenario do Banquete de Conxo, fai patente, a ollos de Seoane, a falta de espazo, o bloqueo, podería decirse, se lemos materiais de arquivo que están disponibles na Fundación Penzol de intercambios entre os grupos en Buenos Aires e en Galicia. Entón, fai patente a falta de espazo, o bloqueo, do proxecto que el procuraba artellar por eses mesmos anos, á volta de institucións como a revista Galicia Migrante, a audición radial do mesmo nome, a editorial Citania, a agrupación Aguea. Á volta destes órganos formulouse un proxecto inspirado pola experiencia da cultura de masas disponible na metrópole porteña, onde o radioteatro ou a literatura de folletín eran postos ao servicio dun galeguismo republicano de esquerdas que non encontrou o seu oco no escenario aínda marcadamente transatlántico dos anos 50, no que hai que pensar que morre Castelao a comezos do 50 e tamén nese ano crease a editorial Galaxia. Entón, estáse facendo un desplazamento do centro do galeguismo, estáse desplazando de Buenos Aires a Galiza, pero en Buenos Aires os vellos galeguistas artellados á volta do Consello de Galiza, moitos por momentos no centro galego, tiñan un proxecto diferente do que Seoane, máis moderno en términos de formas culturais e máis progresista, máis esquerdista, pois trataba de artellar e que non atopou espazo nesa encrucillada dos 50. Neste contexto, Seoane percibe con claridade aquilo que escribira Bourdieu sobre como a forza ilocutiva da mensaxe, a súa capacidade performativa, a capacidade para desencadear acción a través da palabra, ven dada moito máis polas condicións de posibilidade dende as que se emite que pola mensaxe en sí, verdade? A cristalización desta dinámica no contexto dos anos 50 ao que concorre Seoane intensifica a percepción da súa desconexión fronte á historia a que se pensa orgánico, unha sorte de desaloxo da historia, chamelle en outros lugares, que retrata ben un texto, unha editorial que vou a citar do 57 de Seoane. Cito: "¿Saben los más jóvenes de Galicia y de esos otros países de la península, los que no sufrieron la guerra, lo que esto significa? ¿Lo saben los estudiantes? ¿Se lo dicen acaso aquellos que son nuestros hermanos, que viven allá y que nos conocen? Nuestra historia puede ser una historia para ser contada, de fantasmas o de desaparecidos." Fin de cita.
Retomando unha das mencionadas reflexións de Hall a propósito da dislocación, podría pensarse ao Seoane dos últimos anos 50 como fundamentalmente desplazado do centro do mundo, fundamentalmente desplazado do centro do seu mundo, diría eu, adulterando a cita, e ao mesmo tempo, retomo a cita, dislocado da xente e das condicións ao seu redor. Fin da cita. Esta é unha constante que atravesa os seus textos destes anos e que semella contradicir o despegue da súa carreira artística nese mesmo período. E, na encrucillada que foron para él os 50, Seoane non renuncia a seguir crendo na utilidade do legado que estaba a construir. Pon moito énfase na utilidade das herexías pasadas, que para un bo exemplo desas herexías ou deses proxectos truncados no pasado é a fábrica de cerámica Sargadel, a fábrica de cerámica co industrial liberal Antonio Raimundo Ibáñez, volendo un pouco en diagonal, porque vexo aí agora, entón vou un pouco en diagonal, instalara en 1803 na localidade de Sargadelos, ao noroeste da actual xeografía galega. Unha herexía pendente cara a que miraba o Díaz Pardo que precisamente neste final da década dos 50 pasaba longas tempadas na Arxentina. Entón agora vou reconstruir un pouco a traxetoria dos dous. Empezo por Seoane, xa que estamos aquí. Como refractaron estas realidades a súa chegada ao Laboratorio de Formas 1970. Os últimos anos 50 son o empezo do diálogo estreito entre Seoane e Díaz Pardo, mas son tamén aqueles nos que Seoane se defende fronte á percepción do seu desaloxo da historia a través do que Traverso chamou a melancolía de esquerdas, nunha liña de pensamento devedora para o caso de Seoane da súa educación na Compostela dos cineclubes, das reproduccións da obra dos vanguardistas alemáns e da Federación Universitaria Española, dende logo, non? Na súa conceptualización da melancolía de esquerdas, Traverso fala de como, unha cita un pouco longa, e desme disculpar, máis ca un réxime ou unha ideoloxía, o obxecto perdido pode ser a loita pola emancipación como experiencia histórica que merece recolección e atención male a súa fráxil, precaria e efémera duración. Dentro dunha dinámica na que melancolía significa memoria e consciencia das potencialidades do pasado, a fidelidade ás promesas emancipatorias da revolución, non ás súas consecuencias. Fin da cita. Na segunda metade dos 50, Seoane vese incapaz de engancharse á historia que foxe no lombo dunha posguerra que facía descarnadamente obvia a alteridade daqueles que seguían sufrindo as consecuencias da súa guerra, como eran, dende logo, os exiliados republicanos. Dentro desta lógica, el e súes compañeiros incorporaríanse a unha tulla dos pasados crevados, a unha hucha dos pasados rotos, a un caixón dos pasados rotos, que fican en estado de letargo, agardando a que alguén, dende os marxes da historia fixada nos relatos exitosos, viñera a recuperar aquilo que fora relegado ao rexistro das herexías. Unhas herexías que para Seoane eran só camiños pendentes de exploración. Así o expresaba, a finais do 57, nunha das audicións radiais de Galicia Emigrante, que vou citar. Alguén vendrá que recogerá esos nombres que ahora evocamos nebulosamente. Seleccionará fielmente hechos y datos. Controlará fechas y contará con toda verdad sus vidas. Serán los niños del país galego del futuro los que querrán imitarles, igualar su dignidad, su desinterés, sus muertes. Porque cada pueblo exalta y recrea, cada vez adornándolos con nuevas prendas, sus propios santos y héroes. Pecho a cita. Esta pasaxe amosa unha dinámica recorrente no uso que Seoane fai da imaxinación histórica como saída a momentos de crise persoal, nos que el pon o énfase na dimensión performativa que o relato sobre o pasado pode ter, por enriba do valor que lle outorga a precisión nos procedementos de creación de evidencia. Dentro desta lógica, nas marxes xacen proxectos truncados de emancipación colectiva, e o valor destes non debe ser medido en función do éxito que tiveron no seu día, senón da operatividade que a súa memoria poida ter hoxe. O exercicio máis sostido de articulación desta liña de pensamento é a obra de teatro La Soldadera, publicada en Buenos Aires en 1957, a editorial Renacimiento acaba de publicar. Temos a sorte de ter aquí ao director da colección de exilio, que é Manuel Arnar Soler, acaba de publicar unha edición desta obra. E a obra conta unha historia situada na Primeira Guerra Irmandiña, cando entre 1431 e 1437 a Irmandade Fusquenlla artellou aos vasalos e fidalgos que se rebelaron contra as condicións ás que os tiñan sometidos os señores feudais.
A obra céntrase no intento frustrado de ataque a Santiago de Compostela, que era a sede do arcebispado, entón a capital. O elemento de maior interese para o fío do que veño tirando é a protagonista, a soldadeira, a Minia. Con ela, Seoane escenifica o proceso mediante o cal o cronista que estaba por chegar pon diante dos habitantes do presente as razóns que o pasado ten para chamalos á desobediencia. Durante a trama, Minia media entre irmandiños agrupados ás aforas da Compostela medieval e aqueles que debían unirse á revolta dende dentro da cidade. Mais Minia está acompañada en todo momento por tres labradores chegados da Galiza, do momento no que está escrita a obra, da Galiza franquista, vestidos con roupa que os caracteriza como chegados do século XX a esta revolta medieval, non? A soldadeira aparece como un exemplo desa sorte de cronista profético no que cree Seoane. Lembrades, ese alguén vendrá, ese alguén que estaba por vir. Xoga un papel no levantamento irmandiño, mas tamén xoga o papel de poñer aos habitantes do presente diante das razóns que o pasado ten para apelalos. Vou a citar unha pasaxe. Isto pasou hace mucho tiempo e pasa ahora. No existe el tiempo. Solo existe cuando queremos que exista. El tiempo también lo inventamos nosotros. Este es tu tiempo. Cualquier tiempo en un país, si de verdad se vive, es tu tiempo. Tú vives en nuestro tiempo y estos que dejamos y aquellos que luchan en la montaña viven lo que tú crees tu tiempo y ellos llaman futuro. Fin da cita. Malia que a Irmandade Fusquén ya rematou vencida polos poderes da Igrexa, a historia contada por Seoane péchase cando as avanzadas irmandiñas son repelidas polas forzas fieis ao arcebispado ás aforas de Santiago. Entre os feridos está Minia, unha Minia moribunda a que os compañeros choran, mas será un dos persoaxes que simbolizan a experiencia, o campesiño maior, que ensemelle entender que non hai lugar para a tristeza, porque Minia completara o seu traballo, e cito, déjala, déjala, é seguro que se va a curar. Lo entendimos todos, lo entendimos todo, nos quedamos contigo, con ella y con todos, nos quedamos a lo que Dios quiera, a luchar. Ella sanará y ganaremos esta guerra, no sabemos cuándo, pero la ganaremos. No importa que seamos nosotros quienes la ganemos o nuestros hijos, pero la ganaremos. Estamos ganándola aunque a cada nueva generación aparente no importarle. Estamos ganándola desde hace muchos siglos, desde que se inició, no sabemos cuándo. Fin de cita. Antes de moverme cara a traxectoria dende a que concorre Díaz Pardo ao Laboratorio de Formas, ten interese recuperar a achega de Seoane a esta institución en liña co que Traverso chamou a memoria do futuro para referirse ao recurso estratégico á memoria coa intención de alimentar a esperanza no futuro. Esta é unha liña de pensamento que xa estaba no manifesto fundacional do laboratorio, onde se presentaba esta institución como un intento de que Galiza poida atopar, cito, en esas formas olvidadas que tuvieron vigencia durante siglos e en las que perduran heredadas, los signos de su propio sistema de expresión. Pecho a cita. Máis clara ainda será a débeda coa memoria ao futuro no texto co que Seoane presenta o Museo de Arte Carlos Maside, onde afirma que, cito, un museo de hoy no es exactamente una institución que está de acuerdo con el pasado sin juzgarlo y con el presente sin someterlo a crítica. Admite el pasado en lo que significó adelanto y enseña el no conformismo y la inquietud del presente. Ofrece a la vista del público la riqueza de las herejías, de los cuidados de las insatisfacciones. En las heterodoxas, en los levantamientos, en las muchas luchas de clase por el progreso de la colectividad, reconocemos la historia de la cultura. Fin de cita. A finais do 58, o penúltimo número de Galicia Emigrante inclúe un artigo asinado por Díaz Pardo dende a localidade de Magdalena, onde traballaba nas porcelanas de Magdalena. O texto critica que o goberno franquista promovera a exportación masiva dos caolins do norte lucense co obxectivo de paliar as necesidades das industrias centroeuropeas. Afirma Díaz Pardo, a volta daqueles xacementos de caolín, que hoy ya no le pertenece en absoluto a Galicia más que los jornales de hambre de quienes los extraen. Fin da cita. Porén, a continuación abre unha porta ao optimismo cando afirma que, cito, en estas circunstancias no ahogarán definitivamente la posibilidad de que Sargadelos vuelva a levantar cabeza. No es imposible llevar adelante un renacimiento. Fin da cita. De feito, lanza un convite aos seus socios arxentinos, colaboradores tamén da revista Galicia Emigrante, afirmando que sería estupendo que los emigrados gallegos en América fuesen la piedra de toque, el primer impulso que lo hiciera posible, como así efectivamente será.
Un momento clave da materialización desta arela será a primeira estadía longa de Seoane en Galicia despois da guerra, cando ele e a súa compañeira se instalan no castro durante o verán galego do 63. Alí avanzarán na materialización da idea que levaba cavilando o tempo Díaz Pardo, e Díaz Pardo xa volta a finais dese ano a Magdalena, e Seoane, que está a piques de voltar, mándalle unha carta. Sempre as cartas de Seoane destes anos, cando está en Galicia, son eufóricas, e son cartas moi reflexivas tamén sobre o sentido da pertenza. Son cartas preciosas, as cartas que lle manda aos arxentinos dende Galicia no 63, no 68, no 69. E a Díaz Pardo escríbelle sobre o que pasará cando el volte a Argentina. E dille, cito, hablaremos mucho sobre nuestros proyectos que continúo madurándolos en mente y lentamente. Hay que exaltar Galicia tratando de despertar el genio de su pueblo manifiesto en tanta obra escondida durante siglos o solo escondida de eruditos. Tú estás haciendo una obra muy importante, extraordinaria, con la fábrica y a tu ejemplo hay que llenar Galicia de pequeñas fábricas en las que la habilidad y el conocimiento heredado del pueblo encuentre cauce para nuevas iniciativas. Fin de cita. A carta de Seoane estaba datada no mesmo xaneiro de 1964, en que, a case 10.000 km de distancia, Díaz Pardo redactaba un primeiro bosquexo do arelado Renacemento Cerámico, un interesante documento, disponible hoxe no seu arquivo da Biblioteca de Galicia, baixo o título Anteproyecto para la resurrección de la fábrica Sargadelos. Alí Díaz Pardo expón que, cito, la cerámica no es un negocio más, sino algo consustancial con la tierra y con el desarrollo del hombre. Para a continuación defender que, si esto es aceptado, nada tan urgente para los gallegos que sienten el arte popular de su tierra como la resurrección de las cerámicas de Sargadelos, la empresa industrial y artística de más prestigio y de más aliento de nuestro pasado. Mais adiante, formula esta recuperación dentro dun marco conceptual cheo de homoloxías coa memoria do futuro coa que veño dialogando. E cito, el resucitar Sargadelos non representa volver a sus viejas formas e decorados que han perdido vigencia en esta época, sino revivir el nombre histórico de la cerámica gallega en el corazón de donde se extraen los mejores caolines del mundo que abastecen non solo a toda a industria peninsular, sino tamén a la principal industria europea. Pecho a cita. A referencia ao aproveitamento dos recursos naturais está na base de toda a reflexión de Díaz Pardo. A diferencia do Seoane, que era unha firma valiosa no mercado da arte arxentina e vivía cómodamente dos beneficios que producía a súa obra, Díaz Pardo ten na industria cerámica o seu medio de vida e, consecuentemente, será el quen achegue a máis madurada mirada industrial ao proxecto das cerámicas Sargadelos. Resulta claro a este respecto o texto que publicara en 1960, que presenta como destinado a mis compañeros de las fábricas del Castro y Magdalena e orientado á busca dunha, cito, verdadera conciencia industrial atenta a lo que sucede en el mundo y de la que se derivarán en algún momento beneficios comunes. Esta idea da xustiza social que Díaz Pardo aplica a súa teoría do modelo industrial tamén eleva a colaboración entre os que poñen, neste caso claramente, a súa man de obra ao servizo das empresas que el dirixe. Así o expón nuns principios para o bo funcionamento da fábrica, onde presenta o intercambio de información e a creación de confianza mutua como activos irrenunciables do grupo humano que conforma as empresas. Un principio artellador do traballo nestas será o que Díaz Pardo chama o sistema de tareas alternas, onde os traballadores non se especializaban nunha soa parte dos procesos produtivos, senón que ían rotando para aprender as diferentes fases que o compoñían. Isto daba como resultado que, cito, el individuo se comporta como un artesano perfeccionado que coopera con una serie de otros artesanos paralelamente y perfectamente engranados, con metas comunes y con beneficios de tareas adyacentes también comunes. El individuo, al saber más cosas, comprende mejor la función de cada una. Pecho a cita. Mediante esta fórmula, que despois levará tamén á fábrica circular de Sargadelos, Díaz Pardo promulgaba unha ruptura co que chamará o factor inhumano del trabajo en cadena. Ben, cando a morte sorprende a Seoane na súa casa coruñesa en abril do 79, funcionaban a pleno rendemento a fábrica de cerámica Sargadelos. Aquí quería traer unhas fotografías, que son un pouco piratas, por eso non poño de onde veñen, que nos así puxen as pequeniñas, como a que non colle a cita. Arriba temos a fábrica circular de Sargadelos, no medio temos o complexo do Castro, onde estaban as primeiras cerámicas do Castro, e segundo vos mirades, abaixo á dereita, non?
abaixo á esquerda, na foto, claro, miramos igual, abaixo á esquerda vedes eses pequenos barracós que é o Museo de Arte Carlos Maside, e abaixo de todo temos o anfiteatro do Instituto Galego da Información, que foi deseñado tamén por Díaz Pardo, non? Entón, cando nos 79 morre Seoane, funcionaban a pleno rendemento a fábrica de cerámicas de Sargadelos, o Museo de Arte Carlos Maside, o selo Edicións do Castro, o novo Seminario de Estudos Galego, o Laboratorio Xeolóxico de Laxe. A fronte deste taller interdisciplinario para o estudo e a imaxinación da sociedade galega quedaba Díaz Pardo, que continuaría ampliando nos anos 80 coa creación do Instituto Galego de Información, que é o auditorio de abaixo, localizado nas modernas instalacións que hoxe esmorecen nun arrabaldo de Compostela e que foran concibidas como a sede dun xornal que nunca chegaría a ver a luz. Díaz Pardo quedaba á fronte do que o economista Xosé Manuel Beiras chamou un grupo de empresas con capital pero non capitalistas. Empresas xunguidas na primacía da función social sobre a lucrativa e que funcionaron, ata ben entrada a primeira década deste século, nun réxime de solidaridade onde os beneficios producidos por unhas actividades facían viables as outras. Un réxime no que, basicamente, o éxito da produción cerámica permitía manter con vida proxectos non rendibles en termos económicos, se cadra, corríxeme Manuel, que ten moita relación, eu agora refiro-me a Edicións do Castro e despois ao Museo Carlos Maside. Todo muda dende 2001, cando Díaz Pardo comeza a cederse en contraprestación a accións das diferentes empresas a unha fundación sen ánimo de lucro encargada de salvagardar a orientación inicial do proxecto. Logo se atoparía coa oposición de accionistas aos que entregara de forma altruista más accionarial, e pasados os anos rematou controlando unha minoría accionarial Díaz Pardo. Desta maneira acabaría perdendo o control destas empresas e en xaneiro de 2010 renunciaba á dirección do Instituto Galego de Información, que era a última responsabilidade que conservaba. Dende entón, o Grupo Sargadelos deixaría esmorecer as súas iniciativas menos lucrativas, entre elas o Museo de Arte Carlos Maside. O abandono deste centro de incuestionable valor arquitectónico e artístico ofrécenos unha metáfora visual de como esvae diante de nós aquel soño de dous intelectuais marcados pola experiencia da dislocación fronte ao seu presente e, ao mesmo tempo, entregados ao empeño de facer Galiza recoñecible nun diálogo entre as súas formas herdadas e as máis modernas linguaxes ás que eles tiñan acceso. Hai máis de 4 anos, a institución que hoxe nos convoca, o Consello da Cultura Galega, emitiu un informe recomendando o recoñecemento do Museo Carlos Maside como ben de interese cultural, trámite que obligaría a súa apertura e garantiría o seu axeitado cuidado. No entanto, a Xunta de Galicia segue sen acometer este trámite. En 2020, o museo celebrou o seu medio século de vida pechado, o seu estado habitual dos últimos anos. Para enriquecer a imaxe do limbo no que se atopa hoxe, son de utilidade as palabras do actual conselleiro delegado de Sargadelos nunha entrevista de febreiro deste ano no diario El Progreso. E vou a citar. Tenemos allí un museo de muchísima calidad y quizás el más importante de Galicia con obra pictórica del siglo XX. Algún culto y o estudiado se lamenta de que no se abra, pero tienen que reconocer que abrir un museo es una gestión ardua y relativamente costosa, porque implica mucho personal, acondicionamiento de locales, y Sargadelos es fundamentalmente una empresa mercantil. Fin de cita. Este retrato contrasta ben co proxecto que imaxinara Díaz Pardo hai case 70 anos, cando bosquexaba dende Magdalena o anteproxecto para a recuperación de Sargadelos e deixaba escrito que, cito, «El Sargadelos que nos proponemos resucitar estará protegido contra ideas comercializantes, ignorantes de su destino histórico. Nos entregará a unha explotación masiva que sirva al solo interés del lucro e que en pouco tiempo habría indigestado el prestigio de su nombre». Fin da cita. O ceramista compostelán negaba a primacía da finalidade mercantil ao tempo que fixaba nun máximo de 750.000 pezas anuais a produción máxima da fábrica, cando hoxe só se producen 300.000, menos da metade do máximo que ele imaginaba, non? Para Díaz Pardo, a súa paixón pola cerámica abrira a porta a unha nova dimensión da relación, e achégome cara ao final xa. Abrira a porta a unha nova dimensión da relación con esa Galicia que lle doía, a ele e a tantos outros condenados ás marxes da historia, cando non directamente ás cunetas da historia, que vaille moito ao caso da súa experiencia familiar. A recuperación de Sargadelos significara unha posibilidade de engancharse a unha historia que o expulsara no 36, tal e como retrata nun fermoso libro publicado ben entrada a súa novena década de vida.
Alí presenta unha serie de textos escritos a partir do ano 68, cando eu xa deixara a República Argentina e me dispuña a construir o novo Sargadelos. Isto é unha cita, perdoade. Esta sorte de iluminacións, que se contan por 25, toman forma nun diálogo cunha esfinxe de pedra. Unha esfinxe que, cito, leva nos ollos a mensaxe do Alenmar, a mensaxe, o Alenmar aquí sempre é América, non? A mensaxe do Alenmar, entón, que eu lle pintei, e amarei eses ollos, aínda que me rachen en tiras, consecuentemente, coas leis que me dan e me obrigan. Fin da cita. Todo o texto está escrito dende a dor que lle produce a Díaz Pardo o ser novamente expulsado da historia aquel se pensa orgánico. Un desaloxo que se produce ao ser traizoado pola esfinxe, na miña lectura, ao ser expulsado de Sargadelos. Dende esa posición de expulsión do presente, Díaz Pardo repensa toda a súa vida, tamén aquelas décadas anteriores á ilusión da pertenza posibilitada co diálogo coa esfinxe. Nesta viaxe, pola súa memoria, volve á orixe mesma da dislocación, cito, a rúa en que nascí e abandonei fuxindo duns enemigos e de min mesmo, empurrado polo mundo adiante, fin da cita. A compostelana rúa das Hortas, na que se encontraba a casa familiar que se viron obrigados a abandonar no verán do 36, despois de que o seu pai fora apresado e fusilado, e cito, pasaran días e anos procurando ser outro. Fóronse descubrindo millares de historias negras disfrazadas de santas, rosario de merda interminável, mas nunca puide sair, tampouco quis, da miña rúa onde me gravaron a testa. Fin da cita. Díaz Pardo fixa nese brao de 1936 o empezo dunha experiencia que aquí conceptualicei a través da dislocación, tal e como a formula Hall, pero que comparte posibilidades e límites con aquela parte, con moito do que dixo Maripaz, sin dúda, neste caso, con aquela parte da experiencia do exilio que Édouard Said chamou a incorporación ao, cito, perigoso territorio da non pertenza, situado xustamente ao outro lado da fronteira entre nós e os de afora, fin da cita. Un lugar, a non pertenza, dende o que mirar o mundo cargado coa dolorosa e xa indeleble conciencia de que non existe a vida sen fragmentación. O resultado desta profunda asunción da natureza do suxeito moderno é aquelo que Said chamou a, cito, conciencia de que hai dimensións simultáneas, unha conciencia que, por tomar prestada unha expresión musical, é contrapuntística. Fin da cita. Esta mirada contrapuntística é, tal e como tratei de amosar ata aquí, unha ferramenta que lle fora legada a Seoane e Díaz Pardo pola súa propia relación coa agreste historia das décadas centrais do século XX. Unha ferramenta sen a que non se pode entender o original proxecto que foi o Laboratorio de Formas e, de xeito especial, o Carlos Maside e Sargadelos. Do outro lado da historia estamos nós, reunides estes días, nun lugar cargado coa memoria de tantes que sufriron violentísimas versións da expulsión do presente, dende o illamento por causa da enfermidade e plaga ao encadeamento que en moitos casos levou a posteriores asesinatos. Aquí xuntámonos baixo un letreiro que eu me responsabilizo e quero usar os últimos minutos para descolgarlle a palabra legado e ver que podemos facer con ela. Tomarei como punto de partida para esta coda a pasaxe dun inspirador texto de Maripaz Valibrea, onde deixa escrito que, cito, el estudio del exilio republicano reúne a investigadores muchas veces vinculados visceral, emocional y políticamente a una visión alternativa de la historia cultural, literal y política de España. Y por ello proclives a la crítica con la visión dominante de esta historia, sobre todo la que tiene que ver con el uso social y político del legado del exilio. Pecho a cita. É precisamente a desconformidade co uso social e político do legado do exilio o punto de partida para as reflexións que hoxe partillei aquí. A imaxe da miña última visita ao máis persoal intervención na vida cultural galega feita por Luis Seoane, o Museo de Arte Carlos Maside, segue a perseguirme. Alí puiden contemplar con estupor como obras ineludibles para entender a arte en un sentido amplo as formas de cultura galegas están nun estado de deplorable conservación. Paralelamente, os concellos galegos enchense de prazas e rúas que honran o nome de Seoane, convertido nun significante baldeiro da carga apelativa que o seu legado ten, ou podería ter, non referido á aposta da cultura ao servizo da construcción dunha sociedade mellor. Recollendo o exposto ata aquí, recurro de novo a traverso a súa formulación da memoria do futuro como, cito, o proceso de inscribir os eventos do pasado na nosa conciencia histórica para así proxectarnos cara ao futuro.
Esta definición, aí pecho a cita, esta definición que eu interpretei operativa no pensamento de Seoane serviume tamén para cavilar a miña relación co que comezou sendo un obxecto de estudo e pasou co tempo a ser tamén unha sorte de legado que, procurando manter a desexable tensión crítica na súa análise, merece ser posto en circulación polas aprendizaxes que del puideran sacarse para facer os mañás que fican en estado de latencia. Mañás que agardan a que o presente os resucite, xa que, parafraseando de novo a Traverso, as caídas sufridas nas loitas emancipatorias pasadas son unha fonte xenerosa de leccións tácticas que en ningún caso deben poñer en dúbida a pertinencia dos fins perseguidos. Nun período en que triunfa o moderno absoluto que Raymond Williams definiu como a toma de posición belixerante na que é máis doado saber co que se rompe que cara a onde se rompe, as varias interpretacións que queiramos darlle á cultura galega terán vías pendentes de exploración mentre siga latente, apelándonos, agardando coa súa man tendida, o máis ambicioso proxecto de diálogo entre tradición e modernidade ensaiado no vixente ciclo histórico da cultura galega. Un proxecto no que industria e arte foron pensadas ao fío dunha tradición que seguía construíndose a través da experimentación, dentro dun proceso que medía o seu éxito, en última instancia, en función da capacidade para incidir nos modos de vida, nos modos de facer que daban forma á sociedade galega. Moitas grazas pola atención.